do balbordo da cidade e de súbito están metidos no medio do misterio, no medio do mar maior. Veña, un, dos, tres, xe! Marchesi, unha rica propietaria con Javier Echeverría, ela casou ben casada. Tiña nun local do centro unha obra excepcional, pintada por don Urbano, chamado pintor do mar. Repetimos, pintada por don Urbano, chamado pintor do mar. Al Apolo 2010, uns calquera catro gatos advertiron o perigo, o mural hai que salvalo. E falaron co marido desa rica propietaria. Eu non quero protexelo, quero levalo pra casa. O concello máis a Xunta tampouco colaboraron. As súas verbas bonitas de intención xa máis pasaron. E chegou o 2013, os catro gatos xa fartos, a declaración de Vic pediron por triplicado. A declaración de Vic pediron por triplicado. Co silencio negativo, a Xunta intentou cansalos, pero o mural tei mudo e a máis tiña abogados. E demandaron a Xunta, que continuou negando, para evitar a condena este decreto ditaron. Para evitar a condena este decreto ditaron. O mural xa era Vic. Perdón. Nace a obriga de coidalo, ese a obra se perde, pagar a seu propietario. Manda facer un estudio para avaliar o seu estado. Señora, isto é urxente, ten que restaurar o cadro. Pouca graza tiña isto para rica propietaria, que xa se vía en teixeiro se o mural se escarallaba. Que xa se vía en teixeiro se o mural se escarallaba. A obra era moi cara, comenzou a molala, pero se tes man nun banco xa verá que importifaga. Pero se tes man nun banco xa verá que importifaga. A vaca xa en auxilio desta rica propietaria, se vendo ben o do fresco,
tapo o das preferentes. Se vendo vengo do fresco tapo das preferentes. Escoiten os meus señores, miñas donas coruñesas, esta verídica historia de interesados mecenas. E cando lean as novas, nunca deixen de pensar, porque restauran só este e non os outros murais. Porque restauran só este e non os outros murais. Medio mar. Vanidosas, enleantas, malintencionadas. ¿Quién lle dou esa lenda? ¿Mariñeiros pánfilos? ¿Poetas trásicos? ¿O foi simplemente a súa condición feminina quen as convertiu nas sebas pecañentas do mar? ¡Abride os ollos e vede as sereas voladoras da Coruña! ¡Non fan mal! ¡Nunca fixeron mal! Que pintou e o que escribiu Lugrís non estaba, moito estaba na imaginación del, pero moito estaba aquí e non hai máis que mirar. Sempre avante! Sempre avante! Sempre.